O legado das xeracións que viviron no territorio son a paisaxe, o patrimonio cultural e a biodiversidade da Reserva da Biosfera, os Ancares lucenses Montes de Navia, Cervantes e Becerreá. Os veciños dos concellos son os protagonistas da súa historia. Esta é a voz da Reserva da Biosfera, a terra dos nosos avós. Eu chámome María Josefa, son de Becerreá. Hai 5 anos, unha finca da familia, decidín facer unha plantación de arándanos. Esta finca sempre fora un pastizal, unha finca de 3.000 e pico metros, e sempre estuveran vacas aquí. Agora hai como sobre 500 plantas, plantei algunha máis, algunha morreu e tal, tampouco a replantei. E teño dúas variedades, unha é esta que é máis pequeniña, máis arbustín, que chamase Elliot, e aquela do fondo é a variedade de brillita, que é a que realmente está dando costa da produción. En relación ao manexo que se fai esta finca, máis que nada, como é un hobby, tampouco é profesional, a veces cun cortacésped, con guadaña, segamos o que os camiños e as calles. En canto a abonado, de momento só abonamos unha vez a finca, e foi con abono natural de burro, neste caso, foi hai 2 anos, este ano botaremos un poquinho máis. Tampouco estamos botando herbicidas, non estamos botando abonos químicos. Está regada pola chuvia e non lle botamos nada máis, realmente é completamente ecolóxico que facemos aquí. Estamos en medio dun bosque, que todo é roble e castaño. Pasa un río ao lado, é un afluente do río Navia. Está rodeado todo de silvas, que o que limpiamos, eso non estorba, o que limpiamos son as calles para pasar e para recoller os arándanos. Hai moitísima libélulas, hai moita mariposa, hai abejorros, hai vese moita bichería. Tamén nos gusta vendelas, facemos unhas caixiñas, vendemos en caixas de medio kilo. É unha caixiña de cartón cunha ventanilla de almidón de maíz que é completamente compostable. E nos compensa, a gente da zona que a que lle vendemos tamén é de proximidade. A min esta finca, veñen amigos a coller comigo, estás falando, estás un día cansado e non te apetece justo baixar, pero chegas aquí xa te olvidas de todo. É un pouco meditación tamén, estar aquí é o que se comparte aquí e a satisfacción de ver que a xente que lle gusta que te piden os arándanos, que os hai no súper tamén, pero queren os teus e que lles gustan, que aprecian que sea de aquí, o sabor, que están recén collido, estando e metido na caixa ese mismo día, é unha satisfacción tamén. Está claro que se non dera un cierto rendimento económico, non ves aquí un mes a traballar para dar, pero solo polos cartos non viría. Non viría, é un conxunto de cousas que me dá estar aquí en esta finca. É unha maestra para min.